Pois de novo, estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Ángel Rodríguez, portavoz do Partido Popular no Concello de Padrón e presidente da xestora. Benvido, moi boa noite, como estamos? Boa noite. Entre outras cousas, bueno, pois ele é diputado autonómico no Parlamento de Galicia e de unha profesión que empeza a poñerse de actividade ou empeza a coller forza ahora, porque a profesión é de bombeiro brigada, bombeiro forestal e brigada, xefe de brigada, funcionario, lóxicamente, da Xunta de Galicia. Hoxe non imos a falar de incendios, nin de o Parlamento, porque supoño que non é o tema. Nos lle convocamos porque, bueno, a semana pasada, o xoves pasado, no pleno do Concello, pois, vostedes se sentiron a contragusto e abandonaron o pleno. Non sei que quere contar. Que pasou nese pleno, señor Rodríguez? Bueno, ante todo, agradecerlle a invitación a este programa para poder dar voz a, neste caso, ao Grupo Municipal Popular. Despois, pois, de unha renovación do partido que falaremos ao largo da entrevista. Claro. Pois nada, pois en este pleno, hubo dúas mocións ordinarias debatidas previamente en comisión informativa, e despois unha terceira de urxencia que presentou o Bloque Nacionalista. No momento que se pasou o seguinte punto, que é o punto de rogos e preguntas no orden do día do pleno, cando nos dou a palabra o señor alcalde, pois aí eu empeceille a recriminar, se pode dicir así, que estábamos moi en desacordo ca política que estaban levando a nivel de información, xa que levábamos presentando distintos escritos solicitando información e non se nos estaban trasladando eses resultados, esa información que nos estábamos requerindo, como podía ser pois, unha información do 5 de marzo sobre a Avenida da Constitución, que el mesmo había bautizado desa maneira, de maneira unilateral, e sin contar cos restos da formación que compoñen a Corporación Municipal. Considerábamos que teríamos dereito a ter esa información, o custe desa obra que se fixo ali, coa colocación dunhas columnas que hubo que movelas porque se habían posto mal, dun poste cunha bandeira de España e tamén en pedra, pois parte do preámbulo da Constitución, o cal pois generou en Padrón un problema, porque hubo un acto vandálico que dende aquí condenamos totalmente, pero creou un malestar a nivel dos veciños e veciñas de Padrón, porque hubo un gasto, consideramos todos, innecesario, e o cal pois, nos queríamos ter información para poder levar ese pleno e seguir facéndolle preguntas. Como ese escrito non foi contestado, hubo máis escritos na mesma situación. O 14 de febreiro habíamos presentado outro con respecto pois, ao número de licencias que se sacaban de comunicación previa ou de obra maior, non? Pois, dende o ano 22 ao ano 24, tanto do casco urbán como do rural. Días anteriores, na Voz de Galicia, habían sacado ese dato. Non era algo que lle iba a costar en buscar esa documentación, porque, xa lle digo, 2 días antes a Voz de Galicia o había publicado, pero só os do casco histórico de Padrón. Pois nos queríamos unha relación para poder facer unha comparativa dende ano 22 ata ano 2024. Resuma porque nos queda moita historia. Entón, quero dicir, vostedes sí que lle solicitaron, pero incluso desde o ano pasado. Quero dicir que non só de febreiro a marzo 2 meses, sino que hai 5 ou 6 meses que lleven solicitando información e esa non lle é facilitada. E aparte deso, por que os 6 concelleiros do Partido Popular, recordemos, Padrón, con 8.350 habitantes, o Partido Socialista ten 6 concelleiros, gobernado e alcalde, o señor Rei Arca, Partido Popular 6 concelleiros, e quen desempate o Bloque Nacionalista Galego con un concelleiro, con Beatriz Rei ao frente, que é a que desempata e apoia, lóxicamente, o goberno. Correcto, é así. Vale, e entón, por que ustedes se sinten mal e teñen que abandonar? Porque considerábamos que ao largo destes meses, como vostede ben dixo, que fomos pedindo información, non só estes son 2 exemplos, temos pedido tamén a información sobre a guardería, tan importante para Padrón e que tamén generou bastante problema. O custe que había suposto levala para Carcacía, tamén
tamén se nos denegou. Sí que se nos aportou o informe técnico, pero durante estes meses estábamos observando que, sobre todo, en petición de información que pode resultar importante para desenrolar a acción da oposición, como poden ser incluso as facturas ou o desglose do listado de gastos das distintas festas, nunca nos responderon con a contabilidade deses gastos, non, nos derivan a xuntas de goberno, que vayamos a xuntas de goberno, en vez de darnos na súa etapa o anterior goberno, clicaba e sacábache unha contabilidade de gastos e de ingresos que tiñan as distintas festas. Pois en este caso, por parte do goberno socialista de Padrón, en vez de darnos esa información, o que nos remiten a vayan ustedes ás juntas de goberno donde vean as facturas que se aproban e que pertenezcan, pois, por exemplo, á festa de Pascua do ano pasado, a feira medieval, ás distintas peticións que nos fixemos. Consideramos que iso pois, supón pois, unha zancadilla a falta de transparencia, e así o manifestamos repetidamente, porque nas xuntas de goberno aparecen centos de facturas, habría que ir collendo, e as que foran, que puxeran, por exemplo, festas de Pascua, sí que podríamos collelas, pero outras non. E vostedes acusan falta de transparencia e falta de transparencia e falta de información. E entonces, pero aí hai algo máis para que vostedes collan os 6 concelleiros de ao largo da miña exposición, un pequeno enfrentamento dialéctico co alcalde, porque me dá a palabra, e no momento que empezo a dicirlle que estamos en desacordo ca súa política, el me retira a palabra, eu dixen que estaba en posesión desa palabra, que el é o que ten potestá para quitala ou otorgala. Eu seguín comentándolle, explicándolle que peticións tiñamos feito e que non nos habían respondido. Chamoume orden, en ese momento, pois, un espectador, unha persona do público, exconcelleiro do Concello de Padrón, pois empezou a improperiar algún tipo de, pois, se pode decir, insultos, a chamarnos cobardes, a chamarnos mentireiros, e o alcalde, pois, eu, cando vin que se refería ao noso grupo municipal, expreseime ao alcalde dicíndolle que eso non o podía permitir. O alcalde en ese momento dixo que o público non podía falar, pero eu continuei ca miña exposición, e a raíz de continuar me chamou a orden, primeiro aviso, segundo aviso, o outro exconcelleiro do público seguía a facer ese alboroto, eu quedaba sorprendido porque me estaba chamando a miña atención. Pero o do público non? O do público non. Hasta que cando me dixo a segunda chamada e a terceira vounos pulsar, e xa dice, mire, Estaba preparado? Vostede considera que estaba preparado? Non o sei. Chocoume bastante porque eu, en ese aspecto, esa persona que me estou referindo, ese exconcelleiro, ven a máis plenos e non interfen. Chocounos que no momento que nós estábamos facendo un pouquiño de presión, non é presión, sino simplemente exixindo o que nós consideramos que é bo para calquer desarrollo de calquer corporación municipal, que empezara a insultarnos, e de feito, cando xa lle dixen ao alcalde que non nos iba a expulsar el, que nos íbamos nós, el exconcelleiro seguía insultando constantemente, dicíndose a nós como cobarde, como mentireiro, e eu pareime cando me retiraba e dixen ao alcalde, isto vostede non o pode consentir. El non dixo nada, e nós sí que nos traslada a día de hoxe, pois, a veciñanza, cando se entera deste suceso, conocendo como me conocen a mí, que eu son de Padrón de toda a vida, nacín, crieime, estudiei ali, e conocendo como son eu, pois extrañoulles moitísimo que nos fóramos, porque non é a maneira de facer política, senón é co debate como se gana, pero sí que nos vimos, neste caso, pois... A asistencia do público é, pero en silencio. Non intervindo o público. Pero é que xusto uns momentos antes habíamos debatido unha moción para retirar os símbolos franquistas, que se aprobou por unanimidade. Parte do público, 3 ou 4 persoas, aplaudiron, a nadie lle pareceu mal que aplaudiran. Nos respetamos, o alcalde mirou, pero, quero dicir, correcto. Pero cando se vai para... Non sei se era intencionado ou non, a súa pregunta está moi ben tirada, vamos a decir, non o sei. Sabemos que sí que hai algún tipo de afinidade
Estrategia? Hai algún tipo de afinidade, e iso en Padrón se sabe, ainda que o diga aquí, pero en Padrón se sabe que entre eses concelleiro e o alcalde hai bastante afinidade e posiblemente estrategia. Bueno, por unha cuestión de tempo temos que avanzar. Pídolle máis brevedade toda a posible porque hai moitas cousas. Bueno, o Partido Popular e o señor Fernández Angueira foi alcalde hasta as eleccións do 23, hasta fai 2 aniños, vale? Temos que facer balance de xestión destes 2 anos de legislatura do bipartito entre o PSOE e o BNG, pero me gustaría que antes nos falara do Partido Popular. Como está a familia do Partido Popular cando en este momento, señor Rodríguez? Bueno, pues me encanta esa palabra, familia, porque sí consideramos a familia do Partido Popular. De feito, cando nos reunimos, bueno, que calquer tipo de circunstancia particular afectanos a todos. Moi ben, pois, máis ou menos a mediados do ano pasado, do 24, 3 compañeiros, entre eles o ex-alcalde, decidiron dar un paso ao lado. De feito, aproveito esta plataforma para agradecer a xenerosidade de dar un paso ao lado, que poderan entrar persoas novas con máis ganas para seguir traballando e poder desenrolar ben, que se estaba facendo unha posición constructiva, pero con maior ahínco. Entra Paco, que era un compañeiro que xa estuvera en política anos atrás, Jessica, unha rapaza de Herbón, que era nova, nunca estuvera en política, e entre eu. E tamén, despois do verán, outro compañeiro, en este caso por motivos laborais, que comezou cun proxecto laboral, nos comentaba que non tiña moito tempo e decidiu dar tamén un paso ao lado e entrou outro compañeiro máis, Sergio, que tamén nunca había estado en política. E a raíz de aí, pois xa a locomotora do Partido Popular, a familia do Partido Popular, pois xa asentamos esa renovación, e o cal tamén foi por outro lado esa parte, vamos a decir, de ámbito de política local, pero tamén a nivel interno hubo unha comisión na cal se creou esta xunta xestora, presidida en este caso por min, con 21 compañeiros máis que tamén integran esa xunta xestora. E considero que ben, empezamos a traballar ca visita ás xuntanzas, vamos a decir así, ás parroquias e distintos lugares. Estivemos en Carcacía, estivemos en Iria, ora para a semana vamos a Herbón, que son moi enriquecedoras, porque, de feito, o noso lema, no cartel que poñemos é achégate a falar con nós. Consideramos que estamos nese proceso de escoitar a veciñanza, tanto as peticións, as queixas, os enfados que teñan tamén co propio Partido Popular, e nos poder recollelas. Algúnas delas sí que as temos elevado a pleno, dependendo do tipo de petición que era, como rogo, e outras pois xa estamos collendo como fondo de armario para o día de mañán poder levar a... Bueno, está funcionando a xestora, vostede está presidindo, hai equipos novos, e, lóxicamente, porque o señor Angueira estuvo 2 legislaturas, 2 ou 3 legislaturas ao frente. Hai data de congreso? No, de momento estamos creando familia, como ben dixo, fillos, netos... Bueno, entonces deixamos o partido está ben, está empezando a funcionar, xa leva casi un aniño aí funcionando o novo equipo, bueno, máis ou menos. Entón, agora entramos na política municipal. Este concello, ou esta legislatura, estamos a punto de cumprir os 2 aniños, o 50%, estamos aí no 40 e pico. Que balance fai desta legislatura do bipartito? Bueno, poderíamos dicir bipartito, non é un bipartito típico, de que, porque hai que reconocer que tamén que o Bloque Nacionalista tamén está e tamén dá caña, quero dicir, non lle di amén a todo. Pero sí que nos choca moitísimo... Pero apoian todo? Sí, prácticamente, non en todo. Bueno, non en todo. Non en todo. Usted dice. Sí que votamos en falta cando está gobernando un partido minoría, en este caso, como inda que teño o apoio do Bloque. Esa falta de querer falar co resto. Iso que quedei moi sorprendido no meu bagaxe en política, como se non tes o apoio de todos, pois por lo menos intenta, falo do POS, acabamos de aprobar o POS, fai 2 meses. Ben, Plan de Obras e Servicios da Diputación da Coruña. Sí. Como aprobámoslo sin ningún tipo de problema,
Ninguna das obras que levaban aí era unha proposta do Partido Popular, ninguna, pero consideramos que era algo bo para o Concello. Eu en todo este tipo de... Pero fixeron propostas? Fixemos propostas, de feito. Ninguna delas. E aprobaron o 100%? Aprobamos ao 100%. En ese aspecto, xa teño dito máis dunha vez ao alcalde que nos terá o carón del, sempre que veña inversión para Padrón, faltaría, pero tamén votamos, e sempre que temos en ese debate, sempre lle voto en falta, oye, pois... Algunha, non? Xa non pido todas, pero eso, unha ou dúas, que al final pois, é un beneficio para todos os veciños. Continuaremos en esta línea, que pasa? Pois sí que votamos en falta ese lanzar o guante que nos lanzamos constantemente, sempre que temos un pleno e hai algo que vai a debate que pode beneficiar aos veciños, votamos a favor, pero tamén necesitamos por parte del que aporten algún tipo de, aportar. Pois nos presentamos a finales de ano 9 propostas de obras para o proxecto, que xa tiñan proxecto aprobado, simplemente era actualizalo da anterior etapa, e quer dicir que o custe iba a ser menor. Que actualizaran, e simplemente, pois, aceptando algunha das que nos lle propuxemos, pois, votaríamos a favor, facendo igual, sin contar con nós. E as obras da Xunta? Cales destacaría? Cal é a negociación ou cal é a, digamos que a xestión municipal, a xestión política municipal deste goberno, por exemplo, coa Xunta, que é a entidade superior tamén? Pois mire, fai en cuestión dun mes, pasaron dous conselleiros por Padrón, pasou a conselleira de Medio Ambiente, porque estuvemos vendo a obra da EDAP, a estación de tratamento de agua potable no río Ulla, con unha inversión de cerca de 9 millóns de euros, que vai dar servicio pois, casi a 100.000 personas, na cal pois, hai un ingreso para o Concello, que é o IBI, bueno, o ICIO, moi ben. Fora deso, pois, días despois estuvo Diego Calvo, que estuvo presentando pois, as melloras no pabellón do Souto. Esas obras, tamén é importante que o sepa a veciñanza, esas obras, en seu día, foron 130.000 euros, que hasta nos chocou no titular. O Concello de Padrón invirte 130.000 euros, vale. Cando vas a mirar o expediente, resulta que o que invirte o Concello foron 12.000 euros, porque o restante, os 112.000 ou 115.000 aproximadamente, é a inversión da Xunta de Galicia. E é máis, un deses proxectos, que era a mellora da pista, era dunha subvención requerida ou solicitada polo anterior goberno, de marzo do ano 23. Nos dá igual, pero tamén é importante que a veciñanza sepa de onde ven, porque isto sí que está facendo moito, en este caso, o alcalde, que é vender, que non é a palabra vender, senón o verbo, obras, trámites feitos polo anterior goberno que agora se están executando e os vende como tal. Pero bueno... Eso que tamén pasa na gardería municipal de Carcacía, que citaba vostede antes que piden información, que pasa aí? Pero de xeito moi breve, resuma. É que a guardería, voulle explicar que teríamos para un programa. Non, dígolle. Non. Sí, pero bueno, voulle explicar, vou intentar ser moi corto. Vale. Vamos a ver, eles entran en, como usted ben dixo, entran en xuño, vale, eleccións en maio, entran en xuño, en agosto, 23, sí, do ano 23, van á guardería, informe técnico, xa antes de que salga ese informe técnico, valoran o arranxo da guardería en 1 millón de euros. Moi ben, vale, nada. E aí hai unha serie de titulares por parte deles, dicindo que a guardería estaba en moi mal estado, que habían presentado fotos que eran esperpénticas, e a súa vez a propia concesionaria da guardería tuvo que salir ao paso, porque claro, os pais dos nenos dese ano e dos anos anteriores, onde tiñamos os meniños. Pois en ese aspecto, o que fixo a concesionaria foi mandar a todos os pais un escrito e imágenes perfectas da propia guardería, na cal sí que había un cubículo que entraba agua, que estaba pechado e que se arranxaría. E en ese caso, pois, hubo bastante problemática en Padrón. Daí, tempo despois vemos outro anuncio en prensa que habían baixado xa de 1 millón a 700.000 euros. Bueno, nos chocou porque dixemos, bueno, mellor que o informe técnico aporta máis datos e reduce. Pero cal é a nosa sorpresa cando se nos entrega a copia dese proxecto e ese proxecto valora o arranxo da guardería en menos de medio millón. Nos chocou, pasamos de 1 millón a medio millón, dese medio millón
prácticamente a Xunta vai a financiar o 80% agora para o arranxo desa guardería, e consideramos pois que en ese caso pois non se di toda a verdade que se vai dicir, e así o demostramos tamén un pleno, porque acusaban o anterior goberno de non haber feito inversión. Non hubo inversión, por eso está tan mal a guardería e hai que gastar 1 millón de euros. Cando nos reunimos con distintos pais e nais durante varios días, fixe unha redacción de casi 25 folios, falando con pais e nais desta etapa e da anterior da guardería, nos foron comentando un pouquiño pois todas as inquedanzas e preocupacións. E aí fomos demostrando e desglosando nos pleno, facéndolle preguntas, hasta que demostramos que o anterior goberno iba facendo inversións pequenas, pero iba facendo, pois, se había unha deficiencia, se susanaba, porque a propia inspección da Xunta de Galicia xa comunicaba. Había un acta, levantaba acta, comunicaba ao Concello, ou se arranxa isto ou non se dá o visto bo para que se empece a actividade. E o Concello susanaba esa deficiencia. Que pasa? Daquela tiñan que xustificar algún tipo de dicir que a trasladamos a Carcacía, que Carcacía está a 6 km máis ou menos de Padrón, cunha carretera bastante peligrosa, e o cal se traslada os nenos desde Padrón, desde o casco a Carcacía, en unha furgoneta que acaba de comprar agora o Concello, con un funcionario e unha monitora que é a que leva. E eso por que entende vostede? Que explicación dá o Concello? É algo que nos chocou desde o principio, porque non lle buscamos lógica. Tú podes estar ou non de acordo co sistema de guardería que hai, porque incluso se chegou a dicir que eles querían pasar a Galiña Azul, bueno, moi ben, é unha decisión deles, pero non lle buscamos unha lógica no sentido de que se a queres pechar, incluso algún pai nos chegou a dicir que querían pechar, e que lle habían dado alternativas para que foran o Abalga, o Arrois, para que o servicio diminuíra e o día de mañán pois non houbera ese servicio. Para nós xa sería brutal, porque queremos asentar población en Padrón e dos eixes principales son os nenos e a xente maior, a xente de terceira edad. Por iso que nos chocou, seguimos indagando, seguimos facendo preguntas en pleno. Pero non lle facilitan información, non? De feito, ainda estamos esperando, que era unha das preguntas que levamos desde fai tempo, era cal foi o custe que tuveron que facer na escola unitaria, que era unha antigua escola unitaria en Carcacía, para adaptar a facer o servicio de guardería, cal foi o custe? Porque o mellor o custe nos sorprende e se houbera invertido na propia guardería non houbera que facelo 2 veces. En fin, como están as parroquias? Que vostedes empezaron por aí, como está a xestión das parroquias? Limpeza de cunetas, servicios públicos, como están? Pabellóns, os centros sociais. Cal é a política deste goberno nestes 2 anos? Nós consideramos que se están centrando bastante no casco. Eu entendo, penso por qué, creo que é porque conta e sabe que vive máis xente no casco que no rural. É unha suposición, nunca mo dixo el. Nós abogamos moito polo rural, de feito, xa sempre quixemos empezar as nosas xuntanzas no rural e as continuaremos. Nos trasladan, pois, o típico, está moi ben que se gaste en luces, pero a fochanga a seguimos tendo. É importante tamén que a veciñanza sepa que o remanente de tesorería que deixou o anterior goberno era de 4.369.000,55. Eso é moitísimo carto. Estou lendo para que non me quero confundir. Correcto. E como está a situación económica e os orzamentos para este ano? Pois, como lle dicía, non o sabemos. Eu me acordo cando entramos o grupo en Agá por novembro, incluso o alcalde manifestou públicamente en outro medio que el non iba a parar a xestión diaria do Concello de Padrón por culpa de que o Partido Popular estivera en renovación. E el levaría os orzamentos, estuvera o PP ou non, porque había un trámite aí de que non faltaba un concelleiro e se supoñía en Padrón que a mellor levaba os orzamentos nesa transición. Hoxe é 2 de abril e os orzamentos siguen sen presentarse. É dicir, estamos con uns orzamentos prorrogados, pero daquela botou a culpa ou dicía que non os levaba e seguimos a fecha de hoxe sin ter orzamentos ni presentados nin aprobados. E o resto de... Falaba vostede de Fochancas, aí hai varios veciños nas zonas de aparcamento. Me gustaría que fixera na zona de aparcamento, Mercadillo, Plaza de Abastos,
Paseo de Espolón, como está toda esa zona, e principalmente esos chamados, parquinleiras ou leira parkings. Pois mire, estes días, de feito, están pechados algún deles porque os están preparando para a festa da Pascua, que invito a todos os ointes e os que nos están vendo a que se acerquen á Pascua. A festa, unha das festas máis importantes depois do Santiaguiño tamén, ou vamos a poñer ao mesmo lado, das festas de Padrón. E estes días, eso, me transmitían, e hoxe dando un paseo con varios veciños por Padrón, pues vimos que algún das leira parking estaban pechadas e nós supoñemos que empezarán pues, a arranxalos para telos. Choca un pouco porque en Pascua é cando eses leira parking é cando cobran, non cando están abertas ao público, fora dos días potentes, vamos a decir que depois entre semana teñen aberto. Bueno, Padrón ten unha ventaxa, por decir, está rodeada tanto ao norte, ao sur, este e oeste por parkings, quer dicir, por plazas de aparcamento moi importantes hoxe en día, porque é unha maneira de que tú facilitas a que a xente veña a comprar, a mercar a teu concello, non só pois ás tiendas e a hostelería, sino tamén a facer gestións, non? E para nós, tanto no norte, no sur, como este no oeste, ter esas zonas de aparcamento son moi importantes. E xa lle digo que están arrensando. Bueno, e está, a Pascua, que estamos a de días de que veña a Pascua, de Padrón, que é a máis importante que hai na comarca, ou non sei se en Galicia. Galicia, que deixe con isto. Cal é a política de axuda ao pequeno comercio de Padrón, ao mercadillo, ao mercado, a Plaza de Abastos? Todo isto se está atendendo ben? E xa estamos acabando. Moi ben, pois nada, un proxecto que funcionou moi ben, que foi o bono comercio a nivel da Xunta de Galicia. En Padrón tamén resultou, dicir, hubo 25 comercios que se adheriron a isto e trocaron, vamos a dicir, ese bono por un valor de casi 56.000 euros. O que mobilizou, ou vamos a dicir que ao final genera pois un montante de 315.000 euros. Importante, pois hai que ir en esa línea. Se hai algo que funcione, nós podémolo coller, podémolo rescatar. Claro, pero esa é política da Xunta, pero a política do Concello? En política do Concello, en ese aspecto, de momento, ninguna. Por iso, eu trasladáballe collía ese guante para dicirlle a eles, oye, se isto está funcionando, porque non podemos incluir ou engadir nos orzamentos algún tipo de línea en este sentido? Nós estamos abertos a que nos chame o alcalde para poder incluso negociar os orzamentos, como non? Porque consideramos que se todos sumamos, quen se vai a beneficiar é o veciño e veciña de Padrón. E en ese sentido, sempre tú as portas abertas. Eu sempre, en casi todos os plenos, le lanzo un guante ao alcalde para que conte con nós, para o que sea, para aportar. Non lle digo xa que sea o noso, pero para aportar ideas. Lle interesan, as pode recoller e despois podelas vender, que non me gusta ese verbo, pero as pode vender como tal. Pero eu considero que é importante, debía escoitar, sin ter maioría, debía escoitar ao resto das formacións políticas. Señor Rodríguez, hoxe acabas este viaxe por unha cuestión de tempo e asignado para este tipo de entrevistas, pero ten vostede un minuto para dicir o que vostede queira, de algo que non lle preguntín, remarcar algo do que dixo, do que queira. Un minutiño. Moitas gracias, Antonio. Nada, importante que a veciñanza de Padrón sepa que o Grupo Municipal do Partido Popular está ao carón deles. Continuaremos visitando todo o rural e tamén estaremos no casco. Teñen as nosas mans, o noso traballo, o noso sacrificio para poder traballar sean ou non sean do Partido Popular. Nós non queremos que nadie se etiquete, nós o único que queremos para o noso povo é o mellor. Considero que cando tú levas toda a vida vivindo en teu pueblo, vas vendo que vai cambiando, se vai transformando, adaptando a situación de hoxe en día. Eu me encanta ver as calles cheas de xente cando salgo a pasear, cando hai festas ou sin ser festas. Pois iso que nos queremos, que todos os veciños de Padrón sepan que o Partido Popular de Padrón está ao carón deles para o que necesiten, sexa a nivel político ou non sexa a nivel político. Para a xestión, calquer tipo de xestión, estamos aquí para axudar. Pois, señor Rodríguez, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Moitos éxitos. Moitas gracias. E hasta unha vindeira ocasión lle decimos moi boa noite. Igualmente. E moitas gracias. Isto foi todo o que nos deu de sí de o repaso pola política municipal de Padrón co seu portavoz do Partido Popular, Ángel Rodríguez. Estuvemos tamén coa xerente de Engrobes, María Gómez,
e con Luís Núñez, presidente do Colexio Galego do Consello Galego de Colexios Veterinarios, sobre esta lei do benestar animal que tanto nos aportou e tantas, digamos que as información do día a día nos aportou. Moitísimas gracias por estar aí, moi boa noite, saúdos, a semana que ven volvemos con máis e mellor se é posible. Gracias, saúdos, adiós.